eu fago dúas cousas. Son as dúas cousas, digamos, nas que estou adestrado, nas que adestrei para poder facer, non? Unha delas é debuxar e outra delas é escribir. Son cousas ben normais. A quen lle gusta debuxar aquí que levante a man? Ben baixade. Unha das cousas que imos a falar hoxe, entón, é esta serie que se chama Marco Polo. E mira, esta é a portada do primeiro libro. Es un cartel que tiene efectos especiales. Que tamén este obo e tamén fai cando bucea. Este é cando bucea. Este é o cuarto libro. Sabedes canto tempo se tarda? Vou facer unha pregunta. Canto tempo se tarda en facer un Marco Polo desto? Estamos en meses. Ezequiel deu pausa.